Turismo de Ribeira lanza unha proposta innovadora, Camiño a Valverde, un orixinal produto turístico que mestura o xogo de rol e a lenda. Novidade na Concellería de Turismo de Ribeira, o departamento encabezado por Francisco Suárez Puerta ven de presentar un novo produto turístico chamado Camiño a Valverde. Trátase dun innovador xogo de rol que se desenvolverá en colaboración con Mimarte. Xogo de rol en vivo na zona do Vilar. Vaise a intentar vanse ofertar 30 plazas para que podan xogar divididos en 5 grupos distintos, xente tanto de Ribeira como de fora. A actividade terá lugar o 12 de setembro, coincidindo tamén cas celebracións da patrona pola mañán. Se entende que máis ou menos terá unha duración dunhas 3 horas e será dende as 11 da mañán hasta as 2 da tarde. E apuntou que non hai ningún requisito de idade para poder participar. Si, animamos a toda a xente que se quera apuntar a que intente meterse no personaxe que se lle vai a asignar e facer, pois a mimetizarse a través de preparación de tanto de disfraz, customizarse basicamente como unha persoa a que se lle asigne, a cada un será por sorteo. Con esta iniciativa tamén se busca poñer en valor a tradición e a cultura oral de Ribeira. Que a lenda de Valverde, sobre a que nos vamos a apoiar para desarrollar unha historia na que, como digo, 30 persoas xogarán e terán que ir desenvolvendo distintos acertixos, todo pola zona do Parque Natural, que tamén é unha zona que queremos poñer en valor. Para iso contarán co apoio logístico de Mimarte e do seu alumnado, que xogará un papel esencial na posta en escena. Vamos a ser a parte activa, pasiva de todo isto, porque a parte activa son os concursantes, os que van a participar, pero sí que vai haber unha parte activa que son eses personaxes que son os que van a facer os xogos os participantes. Digamos que algúns van a facilitarlle as cousas e outros van a estar para complicarlles moito. Entón, aí é onde se establecerá esa comunicación entre os participantes e os actores e figurantes. Haberá tamén figuración ao longo de todo o camiño, unha figuración activa onde eses figurantes estarán improvisando. Aínda que tamén haberá unha parte guionizada, os membros de Mimarte están moi ilusionados con esta nova aventura. Estamos xa mirando como nos vamos a meter, a enfrascar dentro desas vestimentas do século XV, xa están buscando ideas, digamos que vai ser unha experiencia moi inmersiva, porque vai ser moi creíble e que espero que lles guste, que o pasen ben, e que se repita ao longo do tempo. As persoas interesadas en participar poden inscribirse na Oficina Municipal de Turismo de Ribeira, chamando o 981 873007 ou a través do correo turismo@ribeira.gal.